Moi boas, benvidos. Comezamos este Orixe de Calidade, este primeiro Orixe de Calidade deste ano. Moi benvidos a todos dun xeito un pouquiño especial. Esperamos que pasarán unhas boas festas nas que de seguro moitos xa brindaron co escumoso Rías Baixas. Esperamos que así fora e que o disfrutaran. Nós, como lles digo, volvemos para traerlles todas as novidades do sector do viño. Estaremos aquí cada semana para acercarlles. Comezamos a xiña, así que xa saben, póñanse cómodos, preparen o padal e comezamos. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. Visita obrigada despois deste parón de Nadal a chegarnos ao campo para ver como está a evolucionar a viña. Facémolo hoxe da man de Paula Fandiño, técnica de Mar de Frades, para ver un pouco en que están agora mesmo ocupados. Momento crucial o que nos atopamos, o da poda, para o que vamos a ver algúns consellos. A poda é un dos momentos cruciais da campaña. Con ela determinamos o número de xemas que imos deixar e, polo tanto, orientamos a que será a nosa colleita para este ano. É importante, antes de comezar, atender a aquelas plantas coas que temos que ter especial coidado, as que están danadas ou mesmo mortas, que teremos que arrancar e repoñer posteriormente. Bueno, nos encontramos en un momento que después de haber marcado aquellas cepas que se encuentran dañadas o que ya están muertas o que este año han sido improductivas, pues hemos empezado las labores de poda. Una vez terminadas las labores de poda, todas aquellas cepas las arrancaremos y será el momento en que comencemos la replantación del viñedo. A replantación é tamén un dos momentos importantes. É preciso estar moi atento ao longo de toda a campaña para poder determinar cales son as plantas enfermas que temos que arrancar para evitar contaxios e mellorar a nosa produción. Ademais, non debemos esquecer que, dependendo da enfermidade e do grado, mesmo despois de ser arrancada, poden quedar restos de inóculo no chan, polo que temos que replantar a nova cepa noutro lugar e non aproveitar o mesmo sitio. Unha vez xa separadas estas plantas e unha vez chegado o frío, comeza o momento da poda. La poda es el momento importante en el que marca también el número de yemas que vamos a dejar y es el inicio de la próxima cosecha, de la cosecha 2013. Entonces, pues es importante determinar ese momento, en ver que hayan llegado ya los fríos, y sobre todo pues dejar la cepa equilibrada y no transmitir esas enfermedades de la madera que en el momento de la poda se transmiten. Deixar a planta equilibrada con número de xemas adecuado para que a produción sexa a correcta, tanto en cantidade como en calidade. En canto ao momento exacto para realizar estas labores, cada viticultor ten a súa teoría. Para a maioría é agora entre xaneiro e febreiro o mellor momento, aínda que tamén depende moito do clima e do tamaño da plantación. Os que contan cun gran número de hectáreas teñen que comezar antes para que lles dea tempo a rematar.
Es inevitable que las grandes plantaciones empiecen a podar pronto y terminen tarde, justo ya cuando está empezando a brotar la viña. Se debe un poco al personal especializado en la poda, en el equilibrio de la parra, y entonces, pero mientras que nuestros viticultores, que son pequeños viticultores, siempre suelen dejarlo para el mes de enero o febrero, e incluso hay los más tardíos que prefieren el mes de marzo, dependiendo también del estado y del vigor que tenga la viña. Dependendo do vigor e, como dicíamos, do clima. Segundo os máis tardíos, hai que evitar que os cortes se manteñan expostos ao frío demasiado tempo e, sobre todo, a fríos demasiado fortes. Male a todo, tamén é o frío un requisito imprescindible para unha boa brotación. El frío influye, es necesario que la viña pase esas horas de frío que necesita para poder brotar en el mes de marzo o abril. As chuvias afectan tamén, pero máis ben máis adiante, non tanto agora. Las lluvias son necesarias y más que afectar ahora a la planta que está en parada vegetativa, sí que afectan después a la hora de la valoración de todo el ciclo vegetativo de la vid. Como consellos importantes para este momento da poda, por un lado a desinfección das tesoiras e pola outra banda o selado dos cortes, sobre todo aqueles nos que se fan máis grandes e é preciso empregar algún produto de selado e funxicida para protexer a planta deses fríos dos que falábamos e para evitar que aparezan fungos. En el momento de la poda son dos las labores muy importantes. La primera, desinfectar las tijeras entre cepa y cepa para evitar el contagio de enfermedades, y la segunda, aquellas heridas de más de 2 centímetros, pues taparlas, y después también es conveniente dar un tratamiento de cobre para reducir la cantidad de inóculo que ha quedado en las propias cepas. Outro aspecto, ademais, que hai que ter en conta e o que hai que prestarlle atención durante o inverno é o chan. Non debemos esquecer que os nosos solos adoitan caracterizarse pola acidez, polo que hai que estar atentos por si tiveramos que regular o pH de algún xeito. E ao mesmo tempo tamén hai que estar atentos por si tiveramos que fertilizar. En este momento de invierno también es importante pues prestarle atención al suelo. Nosotros tenemos suelos bastante ácidos que en general siempre es necesario encalar para conseguir ese equilibrio, ese pH en torno a 6 para que la viña crezca lo más adecuadamente posible y que pueda absorber los nutrientes que tiene el suelo. Además, siempre es conveniente pues realizar unos análisis de suelo para saber la riqueza que tenemos en el suelo en el caso de que hiciese falta fertilizar. Fertilizar para garantir un bo estado dos nosos viñedos. Segundo esta técnica, adoita ser preciso facer un aboado en inverno e outro en primavera. El abonado se debe hacer una vez en invierno y después también un abonado de mantenimiento en primavera, cuando la viña ya está brotando y está en su máximo esfuerzo. E con respecto ao solo, tamén é importante prestar atención ao que facemos coas varas que cortamos. Segundo Paula, a mellor opción é queimalas para asegurarnos por completo que rematamos con calquera rastro de mildeu que puidera quedar nelas. Doutro xeito, se as acumulamos no chan, poderíamos arriscarnos a que parte do inóculo quedase na terra. Facilitaríamos así a aparición de enfermidades que coas condicións meteorolóxicas se poderían ver agravadas. Por supuesto que va a afectar a la brotación si vienen lluvias en abundancia, si es un año seco o si no tenemos fríos o si vienen unos fuertes fríos. Lo deseable sería que viniesen fuertes fríos y lluvias adecuadas o moderadas. En canto ás previsións para esta colleita, asegura Paula que aínda é moi cedo para facer hipóteses. Hai que agardar a ver como evoluciona o viñedo. Todavía no se puede decir nada más que locuraciones mirando atrás y mirando cómo han sido los años después de un año de muchísima escasez de uva. Todo lo que se diga es un poco en torno a la experiencia histórica y no a la realidad que podemos ver en el viñedo. Unha experiencia histórica que, iso sí, polo de agora permítenos prever que a colleita se situará nun punto medio entre a pasada e a anterior. Esperamos una cosecha más abundante que esta.
pero eso es muy fácil decir que la cosecha del año que viene va a ser menos abundante que la de hace 2 años, la del 2011, y más abundante que la del 2012. Entonces sí que estamos en condiciones de decir que se va a estar entre una y otra. Esperamos, vamos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. Pois con Paula Fandiño víamos eses consellos para a poda, ademais facíamolo cando está xusto Mar de Frades traballando nesta colleita que sacará xa dentro de pouco, así que estaremos moi pendentes dese momento. E agora chegámonos ata Cambados, imos coñecer un establecemento un tanto peculiar, unha iniciativa innovadora, trátase dunha vinoteca, pero unha vinoteca de verdade. Agora me explico, falamos co seu propietario, con José Luis Aragunde. Unha vinoteca, pero non das de ir a tomar viño, ou polo menos non só. José Luis, sumiller de profesión, abriu a Ribeira de Fefiñáns hai xa 10 anos e, aínda que a súa intención era que funcionara tamén de cara á venda de viño, os seus clientes asociaban ao consumo. Esta vinoteca nace un pouco xa que temos fai 10 anos máis ou menos temos unha vinoteca que é a Ribeira de Fefiñáns, donde a xente, sobre todo, onde que sobre todo era para consumo de viño e tamén para a tienda, a xente identificaba como un sitio propio de ir a consumir o viño ali e non de levar o viño para casa, non? Entonces, pois, despois de ver que aquí en Cambados había tamén moita demanda de viño, sobre todo de xente en unha zona moi turística, pois decidimos pois poder ofertar dunha forma un pouco máis especializada pois viño para levar para casa, vamos. Así foi como decidiu abrir a despensa da Ribeira, unha pequena tenda na que atopamos viños de todos os tipos. Aínda que cunha clara vocación Rías Baixas, nesta vinoteca podemos atopar elaboracións de toda España. Intentamos tocar todas as denominacións de orixen de España, con un pouco máis especializándonos en viños de aquí de Galicia. E, sobre todo, lógicamente, xa que estamos aquí, son viños de Rías Baixas. De feito, o 50% da facturación que temos son viños de Rías Baixas. Aínda que nos últimos tempos o consumo de viño baixou considerablemente, non é o sector da venda o que se está a ver máis afectado. Así é que a despensa polo de agora está a ter moi boa aceptación. Está claro que o consumo baixou, como en todo, pero no que é en consumo de venta para casa, en venta en tienda, non se notou tanto o baixón do consumo como, por exemplo, pode ser en hostelería. Aí sí que se notou un poquinho máis. Aquí a xente sigue comprando, e ademais pode comprar un viño de unha gama superior a un precio máis ou menos asequible. Sumamos isto a que a xente tamén está un pouco reace agora a consumir viño en hostelería, xa que despois, a hora de conducir, pois é un problema, pois entonces eso quizás axudou a que neste canal pois se venda un pouco mellor, digamos. E que, como se adoita dicir, non hai mal que por ben non veña. Un dos factores a ter en conta tamén nesta vinoteca é o asesoramento, a posibilidade de contar coa opinión dun experto sumiller á hora de escollermos un viño. Mais aínda cando as posibilidades son tantas. Creo que temos unha das seleccións máis boas que hai por aquí na provincia de Pontevedra, de viños de finca, viños especiais de bodegas de Galicia, ¿no? Pues vamos a bodegas grandes como Algueira, como Guímaro, que teñen moitos viños de producción moi limitada, algúns fan 400 botellas, pois nós estamos buscando sempre ter deses viños. Algúns incluso son difíciles de conseguir, porque como a produción é tan limitada, pois non é fácil, pero tratamos de buscar eso, de telo, porque gustanos. E aquí en Rías Baixas o mesmo, estamos buscando pois cousas así, máis variedade, o sea, esas pequenas producións, pequenas elaboracións que queremos telos, vamos, aquí. Segundo José Luis, a súa intención é sorprender ao cliente, porque nestes momentos o que busca o consumidor é precisamente iso, sorprenderse. Neste senso, a súa aposta diríxese cara aos tintos Rías Baixas.
Nos estamos alrededor das 100 referencias en Rías Baixas, máis ou menos entre blancos e tintos, que estamos ademais dándolle moita importancia aos tintos de aquí, xa que vemos que é un mercado que está empezándose a coñecer, se están facendo cousas moi interesantes e vemos que incluso o cliente de nacional empeza a preguntar por os viños atlánticos, os viños tintos de Galicia e tintos de aquí, da zona. Bueno, vexo que é un campo, un mercado que está por explotar aínda e animo ademais a xente de adegueiros de aquí que sigan indo por ese camino porque hai algo que lle vexo bastante futuro. Un futuro que neste caso pasaría por recuperar esas variedades tintas que pouco a pouco se foron esquecendo debido ao aumento da variedade albariña. Trátase de viños cunha gran personalidade e cun gran futuro no mercado, segundo José Luis. Fai anos había incluso máis tinto do que hai agora, que pasa que, pois, como hubo un momento, un boom do albariño, moita xente arrancou cepas de tintos para plantar viño albariño, non se lle deu ese valor, porque nese momento non o tiña, pero neste momento vese que sí, as variedades nosas, Padeiro, Loureiro, Caíño, variedades autóctonas, que nestes momentos algúns adegueiros de aquí empezaron a apostar por elas e vense que se está sacando viños que con moita personalidade, viños que están empezando a sorprender noutros mercados. Mercados como Madrid ou Barcelona son o principal filón destes viños Rías Baixas tintos, lugares nos que acadan máis recoñecemento que na nosa terra. A xente que busca tamén é algo diferente, busca sorprenderse. E, de feito, a xente que está valorando máis estes viños son xente de fora. En Madrid, por exemplo, moito cliente de madrileño, ou incluso de catalán, que é un moi cliente moi que busca, xente que sabe o que quere, están nos pedindo viños de aquí, tintos, porque saben que se están facendo cousas moi ben. E se falamos de elaboracións especiais, as posibilidades son innumerables. Cada vez máis adegas se animan a experimentar con novos viños e José Luis trata de ter sempre algunha representación. En elaboracións especiais pues, están facendo cousas como, bueno, aparte de están xogando con crianzas, tanto en inós como en barrica, estánse facendo sobre todo elaboracións con lías, están xogando por facer cousas diferentes, ¿no? Sobre todo. Incluso estánse empezando a facer cousas como viños con a larga maceración, cos ollejos, por exemplo, vinificando como tintos, algunha adega moi poquiñas, pero están empezando a facelo, sacando cousas moi interesantes. O que pasa que a veces incluso son viños que son difíciles de que salga dentro do Consello Regulador, porque son viños atípicos, viños que non cumplen o perfil de varietal do albariño, pero creo que son viños que son interesantes, están empezando a facer cosas e no futuro, pues, igual aí tamén hai un campo máis donde poder traballar, moito máis adegas, vamos. E cousas diferentes quere tamén aportar a despensa da Ribeira, por exemplo, a oportunidade de gozar dunha cata cos amigos na que descubrir distintos viños. Non é preciso que sexamos uns expertos, basta con atreverse. Temos, de feito, aquí na tienda pois temos varias catas programadas para que os clientes podan decidir, incluso facemos maridaxe de catas de viños con catas de conservas, por exemplo. Neste caso temos, por exemplo, catas de Rías Baixas, temos a cata de variedades, tanto brancas como tintas, monovarietales, por se quere alguén probar, pois un caíño, un oureiro, incluso un caíño branco, que hai bodegas que o teñen, un albariño, lógicamente, un barrica, incluso tamén cata por subzonas, pois das 5 subzonas que temos, pois que podan probar un viño de cada subzona, un que ver a diferencia entre un salnés, un rosal, un viño da zona do Ulla, bueno, para que o cliente poda a precio máis moi asequible. Que o cliente poida apreciar as diferenzas entre uns viños e outros e que poida tamén facelo aprendendo a maridar estes produtos. Podes tomar unha cata, por exemplo, de 6 Rías Baixas ou 5 Rías Baixas de 5 subzonas diferentes, por exemplo, con 5 sardinillas de 5 marcas diferentes. Ver a diferencia e facer, bueno, pues entre o grupo de amigos que se xunta para facela, pues facer os comentarios, temos unhas fichas incluso de cata, pues queren facer unhas puntuacións, todo a máis un precio moi asequible. A un prezo asequible que permite tamén que se converta nun gran regalo. Podes regalar unha cata, por exemplo, vou a regalar, está de cumpleanos un amigo, pois vou a regalar unha cata de viños, por exemplo. Por que non? Regalar viño, que para min é un dos mellores detalles de noutros países, non se concibe ir a
a cenar a unha casa dun amigo se non se leva unha botella, por exemplo. E aquí algo que, bueno, que ainda non hai esa cultura, e a min gustaríame, lógicamente, que fora así, non? Que tampouco hai que gastar moito. Nos aquí temos viños de 5 euros, non hai que gastar moito máis. A partir de 5 euros podes ter viños máis que decentes, con unha calidad boa. Xa ven opcións para todos os gustos e para todos os petos. Só hai que achegarse e deixarse aconsellar. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Coñecemos agora de xeito máis breve outras novidades do sector. Os viños Rías Baixas certificados polo Consello Regulador da Denominación de Orixe incrementáronse no ano 2012 en case un 8,2% con respecto ao ano anterior. Foron máis de 18,5 millóns de litros os que saíron ao mercado amparados baixo paraugas do Consello. As cifras reflicten o esforzo por manter a calidade e o bo nome dos viños Rías Baixas, a pesares do contexto de crise no que nos atopamos. Uns esforzos que van máis alá se miramos cara aos mercados exteriores. As cifras de exportación revelan un crecemento do 0,24% en volume e de máis do 6% en valor. En total son cerca de 5,5 millóns de botellas as que se reparten entre os 55 países nos que se atopan os viños Rías Baixas. En termos económicos falamos de case 23 millóns de euros a cada dos coa exportación. O presidente do Consello Regulador, Juan Gil de Araujo, destacou non só a labor das adegas, senón sobre todo a dos viticultores que acadan a mellor uva para elaborar estes viños. Máis de 1.000 persoas levan xa a ruta do viño Rías Baixas no seu teléfono móvil. A aplicación da ruta acadou xa 1 millar de descargas, o que significa que alo menos 1.000 persoas dispoñen de toda a información sobre as adegas, os restaurantes, os aloxamentos e demais establecementos adheridos a través dos seus teléfonos. Entre a información coa que contan atópase ademais dos datos de contacto, imaxes dos lugares e itinerarios máis cómodos para chegar a cada punto. Desde que se puxera en marcha esta aplicación en maio do 2012, o interese non fixo máis que ir en aumento e cada vez son máis os que gozan das múltiples posibilidades de acceder a toda esta información de xeito sinxelo, en calquera momento e en calquera lugar. Ademais de todas as posibilidades vitivinícolas da zona, a aplicación permite tamén poñer en valor outros recursos turísticos, actividades e eventos que se realicen en cada lugar. A aplicación está disponible tanto para iPhone como para Android e pode descargarse gratuitamente na páxina web da ruta, en Google Play e en Apple Store. Conta coa versión en español e tamén cunha en inglés. Pois ata aquí este primeiro orixe e calidade do ano 2013. Xa saben que volveremos a estar aquí o vindeiro xoves para seguir achegándolles todas as novidades do sector do viño. Ata entón, poden volver a vernos na nosa páxina web orixeecalidade.com e tamén poden seguir informados, por suposto, a través dos nosos servizos informativos. Isto foi todo. Vémonos a próxima semana. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas.
Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome.